Ola, son Ramón Trincado, socio da adega Ribou Fosat, situada no pobo de Valencia do Xil, concello de Vilamartín de Valdeorras. Os socios desta adega somos 4 irmáns que pretendemos manter unha tradición familiar de elaboración de viños e adaptálo aos tempos actuais. A nosa adega actualmente comercializa 3 tipos de viños. Un blanco Godello, Ribouzo, un tinto Mencía Ribouzo e un tinto xenérico Marqués de Camarasa, que comercializamos en todo Galicia.